O entorno marítimo do Parque Nacional Illas Atlánticas será o escenario dunha regata única. O Club Náutico San Vicente do Mar prepara a 11ª edición da súa 9ª regata Illas Atlánticas, dirixida a barcos clásicos e de época. Esta regata es la única que es la única en Galicia exclusiva para barcos clásicos y de época, y se ha convertido en la cita para barcos de esta categoría más importante de todo el arco atlántico. A base da cita será o Porto de Pedras Negras. Os días 18 e 19 de agosto desplazaránse ata ali barcos chegados de diferentes puntos de Europa, atraídos pola riqueza da regata. Este carácter único de nuestra regata diferente y mezcla fabulosa de competición, cultura naval y navegación, en la que podremos contemplar desde Galicia creaciones tradicionales y propias de Galicia, como grandes dornas, galeones, hasta los diseños de los más eximios arquitectos navales internacionales. Esta característica da proba foi tamén destacada polo alcalde de Ogrove. Para José Antonio Cacabelos, a regata Illas Atlánticas é unha exitosa mestura de cultura e deporte. En primeiro lugar é unha proba deportiva, pero en segundo lugar é unha actividade cultural, etnográfica, patrimonial moi importante, porque estamos xuntando en estes 2 días, 18 e 19 de agosto, barcos, embarcacións clásicas que significan moito máis que unha simple competición deportiva polo noso mar. Significan o presente do todo o traballo feito por moitísimas profesións e actividades. De xeito paralelo á proba, a organización prepara un concurso fotográfico que estará aberto a todos os que desexen participar.